Ribeira puxo fin esta mañá ao programa Concilia neste Nadal. Participaron 45 nenos e nenas que hoxe desfrutaron dun festival para despedir esta nova edición. O Concello de Ribeira desenvolveu unha nova edición de Nadal do programa Ribeira Concilia. Esta mañá foi a derradeira xornada despois de case 3 semanas de duración e clausurouse cun festival para os 45 participantes. A alcaldesa do municipio, María San Pedro, achegouse ata o polideportivo do Ceipo Grupo para asistir e acompañalos neste último día. Esta mañán a clausurar o que foi este campamento de conciliación de Nadal, para que tanto nais como pais pudesen seguir mantendo o seu ritmo de vida nestas datas tan axitadas e con tantos festivos polo medio e vacacións dos nenos, e para que os nenos tamén pudesen seguir unha rutina diaria na que divertirse, na que compartir momentos con amigos, con compañeiros e seguir tamén aprendendo actividades lúdicas e de ocio do día a día. Hoxe imos a terminar con este festival cheo de música, como poidedes escoitar aquí ás miñas costas, de hinchables, de festa e de celebración de que chega un ano novo, pero que a rutina sigue e hai que volver ao cole. E aproveitou o acto para entregar á rapazada un diploma de asistencia. Ademais, garantiu a aposta do Concello por este tipo de obradoiros para as épocas de vacacións dos máis pequenos. Queremos a fomentar desde o Concello de Ribeira todas esas actividades de conciliación que sexan oportunidade para que as familias poidan seguir mantendo a súa vida a pesar de que os nenos estén en vacacións escolares. Nesta ocasión, o Concilia Nadal Ribeira estivo desenvolvido por Golfiño Xestión de Ocio. No Conservatorio Municipal, que nos cederon as instalacións, e as actividades un pouco máis de movimentos viñamos facer aquí ao Colexio Grupo. Tiñamos o pabellón máis a zona exterior. En total tivemos 45 nenos que estuveron participando todo o Nadal, con variedade de actividades que estuvemos desempeñando, entre manualidades, cociña divertida, tuvemos saídas, fomos tamén á residencia a cantarlle pansoliñas aos anciáns que hai ali na residencia, e tamén tivemos unha sesión de contacontos dos trasnos máis traviesos do Bosco. As actividades tiveron unha gran acollida por parte dos nenos e das nenas e remataron esta mañá coa festa na que non só había hinchables, senón tamén maquillaxe e unha merenda final. Proposta que tivo unha gran aceptación tamén entre as familias. Porque, a ver, cando é un grupo numeroso, o pabellón quedábasenos un pouco amplio demais, con moito eco e demais, entonces a decisión, anteriormente xa se facía no conservatorio, e volver outra vez a esas instalacións, a comodidade é un poquinho mellor. Hai máis, as aulas están un poquinho máis preparadas, calefacción e demais, entonces, a alternativa do cambio creo que mellorou moitísimo as condicións. Os máis pequenos despedironse así dunhas vacacións de Nadal cheas de diversión e aprendizaxe, xa que mañá regresan ás aulas.